Moitas gracias, gracias. E moi bo día a todas e a todos. Un inmenso placer para Barroboto estar a chegarse aquí a chegarte neste caso para, bueno, para falarvos un pouco de que estamos inmersos no proceso de grabación do noso disco e xa con algunha novedade sonora por aí. En concreto, bueno, vamos a este verán tocando algún dos temas que conforman o repertorio deste disco que xa ten título, que se vai chamar Cosmogonías, e é o caso do tema que vamos facer a continuación, un canto que é un canto tradicional que se chama O Maneo de Arnados. Eses amores que eu lles quero tanto, tanto. Aquela que vai ali é un andar miudinho e andar a súa paz, media legua de camiño, media legua de camiño. Ai, la, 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 la. Eu ala non vou a nascer a dormir a vivir eu ala non vou, eu ala non ir. Entrai olliños, entrai por esa porta pra dentro, ainda non vos vin chegar, e traio-vos no pensamento, traio-vos no pensamento. Ai, la, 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 que vayan mal.